todas este tutorial no que vamos a explicar como podemos incrustar ou insertar os nosos traballos que facemos presentación neste caso con Genially nas nosas tarefas na aula virtual ou no Edisgal, vale? É un proceso moi fácil. Primeiro, imos a tarefa. Temos a nosa tarefa e temos a opción de engadir a entrega. Lle damos a engadir a entrega e temos dúas opcións. Ou ben cargando un arquivo, por exemplo, podría ser unha presentación de PowerPoint ou o que sexa, é dicir, un PPT ou PPTX, e podemoslo cargar aquí, ou un Word, o que fora, o arquivo que fora. Por outro lado, o que podemos facer é co texto en liña facer o seguinte. O que facemos é, imos ao noso panel de Genially, entraríamos, eu teño aquí algúns dos traballos, e, por exemplo, estou vendo este proxecto, o proxecto Lendas. Lle daría aquí abaixo a esquina, compartir, e copio. Vou a tarefa, control V, pegar. Non me está deixando en mal lugar. Volvemos a facelo, igual non copiei. Copiar. Lenda. Clic. Ahora lle dou a cadea de hiperenlace. Pegamos. E listo. Podo facer tamén dentro do panel central. Teño aquí a lenda. Ahora vou, neste caso, a compartir lista. Lle dou a pestaña de compartir novamente. Copiar. Copiar. Lenda 2. Hiperenlace. E listo. Doulle a guardar. E tarefa enviada. Dese modo, o meu profesor xa podería corregir. Fixadvos, teño aquí unha e teño outra. Védelo? Aí tería os dous. Se lle dou, abrir ligazón non vale a pela. Lévame unha presentación. Se lle dou, lévame outra presentación. Ben, pois iso todo. Aquí o deixamos ata outro tutorial. Un saúdo a todas e a todos. Chao.